Eu creo que a ficción axuda a comprender o pasado, a entender o que somos como país e como pobo. Eu creo que se non botamos mágoa do que foi, non saberíamos explicarnos a nós mesmos. E despois tamén está que a historia convence a todo o mundo. A ficción convence a todo o mundo. Entón, se axuntamos, que mellor que a facer ese pupurri de dous elementos importantes. Gústame sacar a luz esa oscuridade da que falaba, gústame saber os feitos, gústame que o que está por explicar, o que está por coñecer, pois que saia a luz. Entón, na miña novela, como na miña novelística, neste caso que acabas de nomear, pois o que pretendo é, a través dos feitos que aconteceron no pasado, que nos dé a explicación do que é agora. A transición é o que provocou un pouquiño, provocou ese ocultamento, foi unha transición un pouquiño feita daquela maneira, había que sair dunha ditadura, pero parece que o ditador deixou todo moi ben colocado. Deixou colocados os seus ministros, deixou colocados a todos aquela Secretaría Xeral do Movemento. Eu estou moi satisfeito, neste caso, con que se traduza a miña obra, pero sempre manteño que eu son un escritor galego e en galego. Entón, teño dito que penso, que soño, que vivo, que falo e que escribo en galego. Entón, iso sempre o poño por diante. Outra cousa é que os escritores galegos, neste caso eu son un representante máis, que poidamos ter unha saída cara fora. Eu creo que convén para a literatura galega, para o mundo creativo galego que está facendo, que é moi potente, pois que se dé a coñecer por fora.